transmitir moito máis. E creo que a literatura pode ser redonda ou pode ser de estrutura aberta. E eu gosto das estruturas abertas, porque ademais permiten que o lector construa o que pasa a continuación, ou mesmo o que pasou cando non contas todo o que hai dentro da historia. E Cortázar decía que era máis importante o que ele escribía entre as liñas, por tanto en branco, que o que escribía. Hai moitos autores que o dixeron de outra maneira. En literatura, eu non digo tanto o que é máis importante o que non se di como que se di, pero polo menos tan importante unha cousa como a outra. E aí é onde vos introducides o que vos pete, interpretades o que vos pete. Si fixo ben ou fixo mal, si era cobarde ou non era cobarde, si Concha debía ter aproveitado, si Encarna ao final non se sabe ben que fai co seu primo. Aí está a vosa imaginación, que é a que ten que colaborar para tecer a propia historia. E son dúas cousas máis. A novela é un proceso, ou polo menos eu planteio así. Desde unha primeira etapa, nos primeiros capítulos, en que vemos a protagonista desde esa maneira histriónica e desdebuxada, incluso mitolóxica, con que é vista polos seus primos máis novos, os primais, até o final. Pouco a pouco vai habendo un proceso evolutivo. E a antiheroína, se queredes, acaba converténdose nunha figura con unha dimensión que o seu primo non contaba que existise. É esa curiosidade do médico por unha prima, ese complexo, un certo complexo de culpa, a que fai que vayamos abrindo os ollos a unha realidade que aparecía oculta, polo menos para eles, nun primeiro momento.